Bos días, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. É a unha do mediodía, mércores 18 de novembro e... comezamos! Hoxe imos a unha das zonas máis fermosas de Galicia, a Montaña Lucense, e máis en concreto no concello coa maior superficie da comunidade, a Fonsagrada. Máis de 400 km cadrados con moitísimos atractivos para os visitantes. Amosámosche a continuación algúns deles. Vexamos o vídeo. O nome da Fonsagrada ten unha lenda. Nesta fonte, o apóstolo Santiago obrou un milagre. Do seu cano manou leite para alimentar os fillos dunha muller viúva. Tengo oído que había unha fuente que chamaban fuente sagrada. E por eso, desde eso procedía o pueblo aquí de Fonsagrada. E que na Fonsagrada todo é máxico. As súas eimeiras, as de Vilagonce e as de Queixoiro. As eimeiras de Villagucén deben moita xente porque é moi fácil chegar. Eu paseo moito por esa carretera e paranme moitos coches a preguntarme dos quilómetros que hai. Aquí, no Alto do Acebo, entra o camiño primitivo en Galicia. De Asturias, non por aquí, precisamente en Puebla de Burón, que é onde somos nós, hai o camiño de Santiago. O camín que fan os peregrinos que non teñen medo ás alturas porque a Fonsagrada é a capital do concello máis alta de Galicia. Estou moi orgulloso de vivir en Fonsagrada. Nesta terra, comese moi ben. Aquí comese moi ben o butelo, lacón, congrelos, chorizo, bueno, a calidade aquí é superior. Coñecedes alguén o que non lle guste este manxar? Mesmo Forges inmortalizou no cartel da feira. Deixamos estas fermosas paisaxes e seguimos con máis noticias de actualidade. Bos días, Ángel, que nos traes hoxe? Bos días, Belén. Pois verás, queres ver os alumnos da Escola de Imaxe e Som de Lugo en acción? Estes días están a gravar un videoclip para o grupo lucense Licor Café Rock Band. Esta é unha das prácticas que organiza a Fundación TIC para os estudantes da súa escola. O obxectivo é que reciban unha formación de calidade e adaptada ás demandas do sector audiovisual. Dentro vídeo. Última ollada ao plan de rodaxe. O plan de rodaxe estuvemos facendo, traballando desde o principio do curso, onde adaptamos os planos que temos ao tempo que nos estipulamos profesores, que son 2 días de rodaxe, de 12 a 9. Son alumnos da Escola de Imaxe e Son de Lugo dispostos a gravar un vídeo musical dos arriaos Licor Café Rock Band. Da iluminación ocúpase o director de fotografía, que ademais é o batería do grupo. O director de fotografía é un pouco a iluminación e a estética que queremos dar ao videoclip. Levábamos tempo intentando facer un videoclip, pero nunca surgía a ocasión, nin tiñamos tempo, nada. A principios do curso, como sabía que este ano tocaba facer un videoclip, propuxen o meu grupo. O equipo de producción fixou a maioría das localizacións na EIS. Unha das aulas da escola mudou en dormitorio. Pois, por exemplo, esta é a habitación da protagonista, que se chama Vera, que é un pouco onde comeza o videoclip, ela desperta, prepárase, vístese, sae de festa. As partes de abaixo da fundación, os pasillos e demais, van simular un bar, un after, por así decirlo. Este traballo forma parte de 2 módulos, un de producción e outro de realización, dos ciclos de segundo, no que, bueno, os alumnos toman prácticas un pouco da realidade da ficción, neste caso dun videoclip. Un traballo conxunto dos futuros realizadores e produtores que culminará no segundo semestre coa edición e presentación do videoclip. Deixamos a Fundación TIC e pasamos agora a Crónica Internacional. Cruzamos o Atlántico rumbo aos Estados Unidos. Imos a Nova York. Alí atópase o noso enviado especial, sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán Tiki-Taka.
Bos días, Osvaldo. Como é a situación nestes momentos? Bos días, Ángel. Bos días aí e boas noites aquí. A situación aquí segue sendo moi complicada e moi longe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todos os establecementos están pechados e ningún neno foi ao colexio dende que o furacán alcanzou a costa americana. Os refachos alcanzan os 500 km por hora. De feito, é difícil manter o equilibrio para facer esta conexión en directo. Así que devolvemos a conexión ao estudo. Un saúdo. Sorte teñen os nenos de Nova York, xa que non teñen escola. De volta ao noso país é o momento da nosa especial, Tico Enquisa. Bos días, Belén. Hoxe no espazo da Enquisa facemos a seguinte pregunta. Que foi antes, o ovo ou a galiña? O ovo. E por qué? Que foi antes, o ovo ou a galiña? Sabe Dios. Que foi antes, o ovo ou a galiña? Ovo. E por qué? Porque ovo era de outro animal. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade coa Tico Enquisa. Despedimos hoxe o noso Tico Diario. Agradecemos a colaboración do IES Fontén Malveide e a Fonsagrada, así como todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Pasamos xa a información meteorolóxica. Da man do noso home do tempo, Óscar. Moitas gracias e hasta pronto. Moi boas, graciñas compañeros. Imos que máis sendo do Meteosat, no cal podemos ver que empezaría unha nebulosidade pola zona noroeste, pero non vos preocupedes porque a temperatura, o que sería o sol, empezará a sair pola tarde, non? Entonces, como dicía Pemán, choverá, se ten que chover. Se concentramos un poquinho máis o que sería na zona de Galicia, na zona noroeste, perdón, na zona central, pois sí que teríamos máis nebulosidade, pero na zona sur e norte, pois en teoría ben, teríamos sol. E se collemos o que sería a provincia de Lugo, exactamente igual, o que sería na zona central, sí que teríamos máis nebulosidade, e na zona sur, na zona norte, é dicir, na zona da Mariña Lucense, na zona de Monforte, pois sol. Así que hasta ti, desexamos un bo día, graciñas, ata a próxima.